Hola, moi boa tarde, amigos e amigas. Probablemente houve aí, pola nosa parte, somos boas comunicadoras e contamos que íamos a falar aquí dunha historia non contada. O que non dixemos é que tampouco a íamos contar, senón que é unha historia que está por contar, de acordo? Unha historia que de aquí nos gustaría creer que entre Olaya Ledo, que hoxe me acompaña, ele é guionista e documentalista e pertence a unha plataforma, a unha comisión que se fixo en Ferrol e que chaman así, é dicir, da revolta das pedradas, desa revolta do ano 1918, que estamos agora de centenario. Eles verdadeiramente, polo menos pola parte de Alexandre Bóveda, fomos os primeiros que lle oímos falar de que as mulleres saíran á rúa hai agora 100 anos a loitar contra a fame, polo tanto, a loitar pola vida, a loitar por elas mesmas e a loitar polos seus. E o fío diso, e botando man de hemeroteca, un grupo da Asociación Cultural Alexandre Bóveda, empezamos a ler máis xornais de hai 100 anos do que léramos nunca, coa idea de recabar moita información polo que decimos, porque non digo que non este nos libros de historia, pero desde logo non está nos libros de historia que nos lemos, e creemos que se precisa ese traballo de divulgación tamén para ter referentes, e para ter referentes é verdade que o machismo, co patriarcado, actúa tamén coas mulleres de clase alta, coas mulleres que poden pertencer a grupos máis poderosos, tamén os sufren, pero para nós non eran os referentes. Queríamos falar que se soubera destas mulleres, xa digo, que se botan acentos dunha maneira que parece espontánea, pero parece difícil de entender, que esa de xeito espontáneo, que en traballa no porto, que en traballa no mercado, verdadeiramente dentro das operarias, o que serían aquelas con peores condicións e cunha situación máis complicada, saian á rúa e non estén dispostas a retroceder diante de nada, nin diante da Garda Civil, nin diante do exército que se saca á rúa para intentar detelas, non? Entón, vos digo eso de que é unha historia non contada, pero que dificilmente nos a poderíamos contar. Algúns dos que estades aquí, eu convidaba a algunha persoa que fai documentais e que lle decía: tes que vir ali se somos capaces de emocionarte para que saia de aquí unha idea de que disto hai que facer un documentario, que disto temos que metelo nos libros de historia. Creo que o que é o movimento revolucionario de persoas que saen á rúa e que están dispostas verdadeiramente a conseguir aquilo que saben que é imprescindible. Moitas veces non se contan nos libros, falamos demasiado de reis, sobre todo de reis e tamén algo de raíñas, non? Pero neste caso, cando é unha historia protagonizada, casi se pode decir exclusivamente por mulleres, sabemos aínda moito menos. Entón, hoxe daremos pinceladas. Vos quería tamén logo convidar a que entredes na nosa páxina web, e logo a podemos poñer ao final, a CD, a Asociación Cultural alexandrebóveda.gal. Aí colgamos todos os xornais de Galiza e do Estado, incluso nese caso non temos colgado, pero no caso de Ferrol logo explicará por que Olaya é certo que tivo unha repercusión, bueno, polas persoas asasinadas, unha repercusión fora que quizás non tuvo a da Coruña. Ben, vou entón a ver se son capaz de contarvos nada, simplemente pinceladas, xa digo, para que esta historia que non está contada, alguén se anime a contala, alguén se anime a contala desde un punto de vista científico nos libros de historia, pero alguén se anime, se cadra desde a ficción tamén a contar esa historia de revoltas e de mulleres. Na nosa historia apuntábamos, por exemplo, aí o de Nebra, fixados un pouquiño antes do que estamos a falar, neste caso en outubro de 1916, era só para poñer aí como unha pincelada. Salen labregos e labregas tamén para enfrontarse ao pago dos foros. A Garda Civil xunto cos caciques disparan e hai 5 persoas mortas, 4 mulleres e un home. Digo porque este asunto, logo volveremos un pouco, por que elas berran que non queren os homes, porque se explica desde a historiografía máis clásica que ali non había homes, e nos preguntamos,
se conta sempre que nesas revoltas non hai homes porque a Garda Civil non se vai atrever a disparar contra as mulleres, dicimos, por que contra as mulleres e contra os nenos, por que parece que sempre as mártires son elas, non? Polo tanto, esa pode ser unha explicación, pero solo un cachiño da realidade, non? E por que decimos que esta é unha historia de mulleres? Mirade, colgamos aí, se logo a saída o mirades dúas portadas del Ideal Gallego contando no caso da Coruña e do Correo Gallego contando o caso de Ferrol, non? E decíamos, se o vedes, sexa cal sexa o titular ou o subtítulo da noticia, eles sempre falan de mulleres, vamos a falar de hai 100 anos, di nun momento determinado el Correo. En los alrededores se dice, las afueras se situaron numerosos grupos de mujeres, tal, logo titula, en Fene, ayer un numeroso grupo de mujeres, fala despois dos trenes, un grupo de mujeres intentou apoderarse de unos sacos, logo xa hai un momento que o subtítulo las mujeres, numerosos grupos de mujeres recorrieron las panaderías, almacenes de víveres e depósitos, e logo fala de que unha comisión de mulleres foi o xornal tamén a falar con eles. Ben, Olaya falará sobre todo da de Ferrol e eu quería falarvos un poquinho da de Coruña, non? En xaneiro do ano 1918, fixadevos, estamos no período da Primeira Guerra Mundial, polo tanto necesítanse alimentos, un é porque nas zonas de conflitos non se están producindo eses alimentos e outra é porque os propios soldados, os propios exércitos necesitan eses alimentos. Polo tanto, aquí hai quen está a facer negocio, quen acapara, quen mira de exportar eses alimentos básicos para a poboación a uns prezos razonables. Pero ademais, nós tamén somos importadores de algunhas cuestións, algúns tipos de cereales e outras cousas e que non recibimos por iso. Ben, entón, son as mulleres as que se botan á rúa en contra dos acaparadores, en contra das exportacións, xa vos digo, é unha loita contra a fame, unha loita, polo tanto, pola vida. Nalgúns dos periódicos, para que nos hagamos unha idea de que mulleres son as que saen, o conta... O sea, di que son as mulleres que traballan no porto, son as mulleres, é dicir, tal como vos comentaba antes, aquelas mulleres que traballan, que fan un traballo remunerado fora da casa, pero que teñen unhas condicións máis precarias. Esas son as que se botan á rúa, xa digo, en realidade, loitando contra os acaparadores, pero loitando tamén contra o propio goberno no sentido de que está permitindo as exportacións de alimentos que xa digo que son básicos para a xente. Se vemos que as mulleres se moven a centos nun movimento que xa digo que pode parecer espontáneo, pero que dificilmente tuvo que haber antes certa solidaridade entre elas, certo coñecemento do que está a pasar, certa sensación de que non poden aguantar máis, polo tanto, ten que haber vínculo, ten que haber afecto, para que de verdade un día sexan nos peiraos e ese mesmo día estén nos castros, se movan por Linares Rivas, por un lado e por outro, según conta a prensa. E nos falamos de que, sobre todo, o movimento femenino, porque o recollen varios xornais, no caso de La Voz de Galicia, conta a crónica, por suposto, en español, e di en galego. Di, as mulleres berraban, fora, aquí bastamos nós. Esta frase que se debeu repetir moito nos grupos de mulleres está recollida en varios periódicos, en galego, dentro do que nos limos solo en La Voz, pero xa vos digo, en moitos outros xornais recollen iso, non? Fixadevos, este era un apunte para o que decíamos antes, cando se nos conta de que verdadeiramente ese é un movimento de mulleres e botan os homes fora e fan mítines e fan asambleas só de mulleres polo temor de que o exército, de que a Garda Civil vai a disparar con máis facilidade contra os homes e, polo tanto, que sexan as mulleres fai que non haxa tantos mortos, tantas persoas asesinadas. Sin embargo, para que os saibades, no ano 1917, o capitán xeral da 8ª rexión publica un bando que di así: se hará uso inmediato de las armas sin necesidad de toques de atención ni otro aviso y sin que sea obstáculo para esta enérgica represión,
que el grupo sedicioso estuviese circundado, protegido por mujeres o niños. Es decir, que de un xeito oficial se di que se disparará contra todo o mundo, eles mismos falan de enérgica represión, se disparará, sexan mulleres, sexan nenos ou quen sexa, non? Aí era onde recollíamos, vale, como contaba a voz, llamó la atención que ningún hombre figurase en los grupos, es más, cuando se veía alguno mezclarse entre las mujeres, eran estas las primeras en rechazarlos fora, gritaban, aquí bastamos nos. Ben, esta parece unha loita de clases, o falábamos antes, de acordo? Unha loita de clases facía uns meses do triunfo da Revolución Rusa, pero tamén aquí o movemento obreiro, ligado ás cerilleiras, ligado ás mulleres que traballan as cigarreiras, que traballan na fábrica de tabacos. Por lo tanto, sí que ten que haber certo ambiente de que os que non teñen pan, dos que non teñen nada, necesitan sair a exixilo o que é seu, o que traballan cada día. Por iso, nos entendemos que nese sentido podemos falar dunha loita de clases. Fixaros, ademais, hai bastantes apuntes donde, por exemplo, as cigarreiras mandan á prensa un comunicado donde din que apoian este movimento das mulleres. Non están aí, ou non están aí nun primeiro momento, pero que apoian tamén en Ferrol, bueno, logo se cadra falas ti, nese caso o movimento que estaría debaixo do que hoxe entenderíamos como a CNT, todo o movimento do anarcosindicalismo, que nese momento era un movimento verdadeiramente obreiro con moitísima máis forza, tamén di a solidaridade total e fala de boicot a aqueles que dispararan, porque os disparos ás mulleres, os disparos non se producen solo por parte do exército de a Garda Civil, senón tamén dos acaparadores de alimentos. Este é no caso de Ferrol o que vos comentaba, a Sociedade de Oficios Varios, que como se chamaba a todos os diferentes do anarcosindicalismo, e di aí, han acordado concurrir a adquirir mercancía en ninguno de los establecimientos desde los cuales se hizo fuego contra los manifestantes, así como recabar el apoyo de las demás sociedades obreras de esta localidad para, de acordo, entón, esta sensación verdaderamente de unión, de solidaridade entre eles. Mirade, e outra cuestión que chama moitísimo a atención é cunha palabra que usamos pouco, que se cadra os ensinantes temos sempre aí, que é necesario usala máis, e aí a palabra equidade. Bueno, pois é curioso que son varios os xornais que recollen que cando elas se fan cos sacos de patacas, de fabas, do que sexa, o que se fai é un reparto equitativo. Por lo tanto, nin siquiera é igualitario, é ir máis alá do que é igualitario, é a cada un o que necesita. Por lo tanto, a cada muller será en función de como sexa a súa familia, en función de como sexa a súa situación, en función de como sexa a saúde ou a enfermidade que ten. Xa vos digo, recolles así en varios xornais. Aí apuntamos un e logo creo que traemos unha fotografía de outro. Este é un diario de Almería que di: en los muelles las mujeres asaltaron varios carros de pan repartiéndoselos equitativamente, ¿no? Neste caso é todo este, que di, saltados los ánimos, no fueron solo las palabras las que sufrieron las iras de la muchedumbre. En la línea de arriba, las mujeres que iban provistas de sendos sacos y cestas se habían hecho, entre tanto, dueñas de las patatas y se las distribuyeron, incluso, digo periódico, con equidad. Por lo tanto, esa idea de igualdade e de ir máis alá da igualdade de cada un o que precisa, non? Xa vos digo, isto sería así moi resumido o que sucede na Coruña, e Olaya vai a falar do que sucede en Ferrol, desa revolta que lle chamamos a veces a revolta das pedradas, porque pedradas houbo en todos os lados, pero, bueno, mulleres que salen e que están dispostas a usar a violencia porque, xa digo, en defensa da vida. E hoxe falamos da Coruña ou
ou de Ferrol, pero poderíamos falar de Betanzos, poderíamos falar de Ourense, é dicir, que todo Galiza é certo que non únicamente, tamén fora de Galiza, é verdadeiramente unha pelexa contra a fame, non? En ocasións que a veces vemos que quen nos goberna fan medidas que sempre decimos, en vez de ser contra a pobreza e contra os pobres, non? Cando elas loitan verdadeiramente contra a fame, loitan por poder seguir subsistindo, por poder seguir vivindo, contra quen acapara, pero contra ese goberno que permite exportar nesas condicións. Logo, vos sabemos de entregar un pequeno folleto que fixemos un pouco contando basicamente eso, tanto de Coruña como de Ferrol, para que le vedes aí, e logo volveremos sobre isto, pero a idea, como vos decía, era reunirvos aquí para que de verdade fosedes capaces, seguro que moitos dos que estades aquí, de seguir con esta investigación, con este traballo, e tamén contalo onde faga falta, que hai 100 anos, mulleres e mulleres en moitas localidades de Galiza saíron á rúa a defender a vida. Olaia, cando queras. Non sei se moites así, porque teño falecito, por eso puxeron o micro. Traen as cousas, que traio todo. Primeiro decir que nós chamamos de Revolta Popular de marzo de 1918, precisamente, porque non é só Ferrol, Ferrol é a segunda parte, non? É unha revolta que se inicia na comarca, onde o movimento labrego, con mulleres labregas, e chega hasta a cidade de Ferrol. E hai que decir que, igual que en negro, o mundo operario e o mundo labrego, neste caso, unense na loita, que ás veces na historia non foi tan sinxelo, non? Bueno, eu trouxen aquí recortes de xornais, pois se queredes dar un ollo o que hai. Eu vou comezar cunha postal de loito que fixo Castelao, que se editou na nosa terra en 1918, de María González Fernández, que foi unha das mulleres asasinadas na Revolta Popular de marzo de 1918. Eres non vou na feira do 13. Conta así a postal: María González Fernández, de 46 anos, ferida de bala na feira do 13 en Sedes, finouse no hospital de Ferrol. Deron esta tristeira novos xornás, sen ningún comentario. Na nosa llama sinxela de loitadores, pro irmana redención galega, facemos un cadaleito, como niño mol e recentemente de lembranzas, para pornir a tua memoria merecedora de agarimos. Se foras unha señora da boa sociedade, unha señora rica, das que viviron entre goces sempre, pensando só en pasar en ben a existencia, das que non foron malas porque non puideron selo, e o teu nome viría cheo de loubas nos xornais, pero ti fuches nada, lonxe dos regalos da vila, no verde chan da mariña verdecente, cabo dos pinos fungadores, fuches muller dun fogar aldeán, onde humildosamente loitaches pola vida, sin andrómenas de ningún xeito, en unha mañán de sol, con aquela que cantara o poeta, sintindo e insistindo na liberdade da terra no teu peito, ofrendaches a Galicia unha roseira de sangue, cuyo lidor recendo nós traguemos a estas páxinas para eternizalo. O teu sangue, co sangue das túas veas, como denantes outras mulleriñas sinxelas e rexas, orgullo de raza, con que dichedes o dereito de seren libres pros vosos fillos. Esa roxeira roxa, chea de espiñas, que de todo o lume dos vosos corazóns doces, o anedarse cos infubidos do vento puderon berrar venganza. Venganza contra os caciques sin alma, sin conciencia, que non saben respetar o dolor do povo aflixido, magoado e doente, contra eses caciques que coidan poder tervos sempre como escravos, ignorando que a sangue das mártires é o camiño que leva a porta de todas as redenzóns. Siguen acorralándovos casi fósedes cans doentes, siguen atropellándovos. Oh, santas xenreiras do fogar de Brogan, cando chegará o día triunfal no que estupedes como a foguetes da víspera da festa maior, caciques que tedes as mans lixadas de sangue, toda a auga do mare non abondará para lavarvos. María González Fernández era unha labrega de Neda e morreu con 47 anos, como vos dixen, na feira do 13 en Sedes, Narón. En 1933, xa na época da República, erixiuse un monumento de pedra de xente de dimensións bastante grandes para lembrar as persoas que foran asesinadas, feridas e a loita da Revolta Popular de marzo de 1918. Din as crónicas que houve moita xente nese acto. Un dos oradores, por exemplo, chegou
foi ali e dixo hai que lutar ata derrocar por completo o réxime capitalista que se avala para que non haxa máis víctimas. Se fixo memoria e a xente dicen que había entre 3.000 e 4.000 persoas, teño por aí o recorte de prensa. Seguimos atrás, temos que situarnos, non? Estamos como en 1918, en época esta Primeira Guerra Mundial, esta Revolución Rusa, péntanse a constituir as Irmandades da Fala na Galiza, e iso non é menor, sobre todo na zona de Ferrol, porque se descubre, ou seja, mirando a diferenza de outros concellos, sobre todo nas zonas rurais, en Narón, en Valdoviño, en San Sarduña, mas tamén en Ferrol, gañaron os regionalistas que logo, no 18, van mayoritariamente a fundar as Irmandades da Fala. E aí hai represión e, bueno, o que se falaba, non? Había uns acaparadores que tiñan os precios abusivos, que iban a ver isto, poñer unha foto. Está aquí. Bueno, eran épocas de escaseza, como ben contou María Xosé, escaseaban produtos básicos da época, como a cera, o aceite, o pan. Nesa zona, pois tamén o trigo. De feito, o Estado permite a concellos e a deputacións poñer impostos de consumos, e eran abusivos en toda Galiza, pero nesa comarca créese tamén polo que se votou antes nas eleccións, que vos vim a contar, eran abusivos. Poñemos un exemplo para que poidades ver. Bueno, non podedes ver. Aquí están falando de nomes de concelleiros e os impostos de consumo, que tiñan un pouco para explicar a situación. Xa sumo, isto tamén é a nosa zona. Por exemplo, nomes dun concelleiro, o imposto que paga de consumo un fabricante de xéneros de punto, Joaquín Montero Rodríguez, no 1915 de 11,55 pesetas, en 1918 de 8,70 pesetas. Antonio Rodríguez Presas, Labrego, o imposto que de consumo no 15 de 55,70 pesetas. Mais, no 18 súbelle, non lle baixa como concelleiro, é de 70 pesetas. Poñedevos na conta que en Ferrol, por exemplo, as camaderas, que eran as mulleres que levaban auga, era un traballo, para conseguir unha peseta, tiña que mover 240 litros de auga. O sea, a situación de cara aos labregos é gravísima. Hai outros, por exemplo, Manuel Rico Rodríguez, comerciante de ultramarinos, as cuotas de 1918 de 1,92 pesetas. A de Ramón López Pita, Labrego, 110 pesetas. Isto é real, son datos e era o que estaba acontecendo naquela época. Sí, claro, está os costes sociedades, a historia repítese. Ben, nos o que vimos é que houve pois empezamos tamén lendo os xornais a tutiplé e partindo de persoas que traballaran algo como era o caso de Francisco Rodríguez, e creamos unha comisión, non? E empezamos a descubrir todo o que se fixera durante ese mes de marzo. É verdade que na primeira semana de marzo proíbese a entrada de trigo na comarca de Ferrolterra. En Neda, na zona de Xuvia, en Narón, é unha zona moi importante de fabricación de pan. Hai moitas panaderías, moitos muiños, o día de hoxe ainda sigue sendo así. Entonces, non é só os precios abusivos e os impostos que están sometidos que nin sequera poden tampouco traballar, non? Ante esa situación e ante a fame, como ti mesmo decías, as mulleres das fábricas de textiles de Xuvia que traballaban en condicións escravas mobilízanse 8 e 9 de marzo en Xuvia, tanto na zona de Neda como en Neda, e piden baixada de prezos. Como non hai esa baixada de prezos, podedes ver neste dítico que trouxe, que a comisión, que é un resumo que estamos dando polos lugares, como non baixa de prezos, comezan a ir a casas de acaparadores e a protestar. E aparecen as primeiras mulleres con feridas de bala na cabeza. O sea, aquí as mulleres xa de principio, a historia de que non disparen as mulleres xa falso. No día 10 de marzo comezan a tirar pedras, aí a revolta das pedradas, van a Ferrol. En Ferrol hai unha manifestación de mulleres, igual que as movilizacións que había na Coruña, e empezan a crear, veñen de distintos lugares da comarca, e empezan a pechar rúas, cortas o tráfico, empezan a ir a casas de acaparadores,
e a comercios para pedir baixada de prezos. Os acaparadores, defendidos pola Guardia Civil, disparan. Morre un traballador do Arsenal de 16 anos máis un neno de 12 anos. A partir de aí se crea, bueno, xa había comisións de mulleres, pero se crean comisións de mulleres en toda a zona. É importante decir isto, porque é verdade que a prensa fala das mulleres, non? Que viñan en multitude e tal, pero parece que, como para eles éramos menos que persoas, parece que non estábamos organizadas. E son mulleres organizadas que crean comisións, que traballan, que loitan para conseguir un objetivo. Ben, elas empezan a crear as comisións, empezan a pedir a baixa de prestos, se crea, fais un meeting multitudiнаrio pola morte do traballador de Arsenal e hai un enterro de 3.000 persoas, non? Contan as crónicas da época. Ben, sigue pasando en Pontedeume, tamén en outra fábrica de tecidos, a revolta sigue se facendo e ven o día 13 na feira do día 13 na feira do 13, sí, o 13 de marzo, en Narón, se albisca a traxedia, en realidade. Está declarado estado de guerra na comarca de Ferrolterra, cabalería, infantería da Guerra Civil están ali na feira e hai moitísima xente, non? Que está protestando por a baixa de prezos, igual que toda a comarca. Pois ben, ali van á casa do alcalde e lle piden unha baixa de prezos e empeza a disparar. E morren 7 persoas, que poñedes 5, pero nós temos documentado que os 2 días morreron outras 2, hai 33 feridos datados, seguramente houve moitos máis. E a partir de aí cortase toda a comunicación, a prensa que xa estaba baixo a censura que poñen o propio xa non teñen maneira de achegarse á comarca e hai moitísimas detidas. Hai que decir que en Fene, uns días antes, consiguen na casa do alcalde baixar prezos, pois si o pan creo que baixaran de 50 a 25 pesetas, e baixar nas concellos de Narón e Fende, de Narón e Ferrol conseguiron que dimitiran os alcaldes máis que dimitira o xefe da Guerra Civil. Ben, despois en abril produces unha amnistía e hai moitas mulleres da revolta que saen, mas tamén hai moitas outras que siguen detidas e hai xente que escriba en contra das situacións nas que estaban esas mulleres no cárcere, son moi duras. E é importante tamén decirlo, porque houve unha amnistía xeral no Estado e as mulleres que loitaron en Ferrol, ou na Coruña, ou en Vigo, ou en Escairón, que tiveron a revolta, quedaron ali apresadas, non? Para nos creamos unha comisión para conmemorar estes feitos. Levamos un ano traballando e, bueno, recabando información, como vos decía, pois primeiro empezamos a ler cousas moi vagas en libros sobre o agrarismo, logo a través dun texto no Terra e Tempo de Francisco Rodríguez, un poema de Manuel María, fomos sacando cousas, non? A partir de aí nos unimos asociacións, fundacións, organizacións, para sacar da memoria isto, porque non entendíamos como non coñecíamos na comarca. Se é verdad que en Sedes les preguntabas, creo que porque houve un monumento no 33 que sí que celebraban. Esta é a fábrica de textiles de Xuvia, que é onde comenzaron as revoltas. Logo, bueno, estas eran a das fábricas de fábrica de tecidos, tamén gustame moito, creo que é esta, porque se ve que Galiza polas tocas desta muller e as condicións nas que están, non? Creo que é importante lembralo e facer memoria, porque as mulleres, igual que hai 100 anos, seguimos loitando aínda hoxe, non? E temos que romper aínda moitos teitos de cristal. Se miramos este país, aí están a Secrova, Xove, incluso aquí ao lado Guísamo, cando se empezou a facer a P9, quenes primeiro saían á rúa eran as mulleres. Vimos agora en Berska, na provincia de Pontevedra, non? Con esa flora de mulleres, e vemos que hai cousas que non mudaron tanto, non? E creemos que é importante rememorar estes feitos, porque igual que dixen, non? Que se fixo un monumento en 1933, en 1936 ese monumento é derrubado. Claro, en plena Guerra Civil, o xefe da falanxe de Xuvia, Neda,
que vou decir o seu nome, Antonio Barcón Sandino, dirixe o Escuadrón da Morte e, entre outras persoas, asesiña o mestre de Sedes. Despois mandará con camións retirar o que é o monumento. Dicen que logo vendeu a pedra a moi bo prezo. Claro, nos levaron a décadas na amnesia, quixeron esquecer que nos, ou seja, para nada somos sumisas, e que este povo non é sumiso, e que ten historia. Non, el tiña dous irmáns, que tamén vou citar, Ubaldo Barcón, propietario da fábrica de tecidos de Xubia, e Rafael Barcón, director del Correo Gallego. O monumento, no seu momento, no 33, fixose con aportación popular de maneira individual, pero tamén o Concello de Ferrol e Narón aportaron. É unha comarca que no 36 tamén está magoada, non? Nos estamos facendo, bueno, charlas, non vos vou poñer todas as... Estamos facendo charlas, encontros, roteiros, mocións en concellos. Aquí en Neda, no paseo, se acaba de poñer unha placa en memoria delas, e o 18 de marzo conmemoramos o centenario, que non sei onde estou cartar, para convidarvos, e imos poñer un monumento no mesmo punto que retiraron, porque creemos que é moi importante para a memoria, e porque hai xente, é difícil, estamos falando de algo de 100 anos, pero xa veo o neto dunha das persoas asesinadas en Sedes, e creemos que é importante lembrar as cousas. E, bueno, que ano temos que idea de facer un documental, xa miraremos, porque estuve aí mirando a documentación e facer cousas, e nada, deixenme moitas cousas no camiño, entre outras, porque teño moi pouca voz, pero calquera cousa xa sabedes preguntar, si contamos. E iso, outra cousa, para que vexades, que iso tamén o teño por aí, vou poñer outra estampa da nosa terra, neste caso, este lado da súa portada, sobre o acontecido tamén na Revolta Popular de 1918, despois de que asesinaran a 7 persoas. E así, ollando os patrioteiros españois, pensa cousas que arrepían. É un león do Parlamento de Madrid, unha espada cravada, é un viva España. A situación foi moi complicada, e é verdad que se conseguiron cousas. Creo que é moito orgullo para nós poder lembralas hoxe, sacalas, porque é verdade que ás veces buscamos referentes foras, eu mesma, e témonos aquí, de xente humilde como a muller de Neda asesiñada, pero que fixeron que este país fose mellor, non? E que se baixaran prezos. E ainda de hoxe temos que seguir contra os que abusan, pero aquí estamos, non? Para lembralo e para seguir. Estamos a vosa espera. Non, a mí antes falabase da necesidade de que encontremos a justificación o porqué de todas estas revoltas, que obviamente non foron espontáneas. Ferrol, a principios do 19, foron mulleres as que asaltaron o Arsenal e as que pasearon ao capitán chegado por ali, non? Na Coruña, antes das revoltas chamadas de capitanía, pois foi un problema de consumos, e foron mulleres e fundamentalmente as carretadoras de auga, as que, digamos, cortaron a folga e non levando auga ás casas, porque non tiña que consumir, non? En Sofán, pois, as asesinadas, pois, creo que foron 5 ou 6 mulleres contra un home. En Nebra, pois, o mesmo. En Sobredo, exactamente igual, non? Entón, aquí supoño que vai historiadores, e digo que eu creo que nos falta un pouco ese fío conductor que no caso galego tampouco está recollido na literatura. Lóxicamente, pois, o tratamento que da muller fai Rosalía ten que estar insertado neste contexto, non pode ser unha cousa espontánea. As escritoras ou os escritores que escreven en español, pois, non toman conciencia desas, por máis que se diga que la tribuna, pois, reflexe un momento, pois sí, reflexe un momento, pero desde un punto de vista moi particular, non? Entón, digo, ten que haber necesariamente, pois non nos imos remontar aos tempos de María Pita, pero vamos, que ten que haber necesariamente un fío conductor
leve a esa organización. Bueno, eu creo que sería interesante buscalo, e por outra parte pues, quería parabenizar a Alexandre Bóveda por esta magnífica folleto que está moi ben. E xa digo, no próximo, e agora para levar algo ao meu muiño, pois no próximo día 13, efectivamente, hai unha análise moi detallada de todos eses 8 conflitos principais, máis unha interpretación ou unha leitura da repercusión que tivo na arte e na literatura eses movimentos, a través da arte plástica, sobre todo Castelao e Díaz Valiño, e a través da literatura con Cabanillas, San Luis Romero, etc. E logo tamén unha interpretación sobre o papel das mulleres, neste caso a cargo de Lucía Veciño. E cando hai tempo, e claro, é verdade, cando hai tempo que falábamos de montar este número de Sermos Galiza, pois decía María Xosé, e onde están as mulleres para colaborar aí? Desafortunadísimamente non conseguimos mulleres para traballar sobre o papel das mulleres, e nese número só hai unha. E non é porque non se buscase. Colaboramos coa Becas. Porque tú falabas de Lucía Veciño, que queremos tamén a ver se neste mes de marzo ven aquí, pero unha investigadora aí que está en Burdeos traballando en calquera cousa para gañarse a vida, e logo, entón, claro, esa é parte do noso problema, tanto que non afecta só as mulleres, pero como multitude de xente moi preparada e que podría estar aquí axudando a este traballo, pois está por aí. Lucía Veciño fala do que aconteceu en Mariños, que tamén está dentro do que a revolta popular, no número 2 Sermos Galiza, non é verdade, que eso non o contei, pero en Baralló e en Mariños as mulleres poñíanse nas vías do tren para paralos e eu asaltaba, non é unha crónica da Voz de Galicia, divertida non, pero que contan os xornalistas como están chegando para relatar a historia do que estaba acontecendo, e cando salen ali as mulleres, collen todo, que é verdade que logo repartían, pensaron que dai non salían, dixeron, pero isto, sabes, porque lles parecía a guerra, ou seja, foronse cunha man diante e outra detrás. E é verdade que, bueno, hai moitas cousas para relatar. Una pregunta para... Bueno, ¿Y qué son? Nada. Vaya, mira, a maior grande parte de datos son da recolleita dos xornais da época. A día de hoxe tedes algunha información de, xa sei que moito traballo, pero de casa por casa, así, algún documentación particular que se poida... Nos este ano fixemos, é moi complicado. Por exemplo, Anca, donde esta muller da que vin a Postal de Loito, é un lugar dunha parroquia que xa non existe. Estivemos ali buscando e cando chegamos unha emoción e había 3 casas, 2 derrubadas, e o lugar xa non vivía ninguén. É complicado, é verdad que cando fixemos o encontro en Neda, que houve moita xente, bueno, nos encontros está vendo moita xente, o que demostra a necesidade que ten a xente de contar cousas e de saber máis sobre a súa propia historia. Non somos para nada, a historia temos. Bueno, unha sorte, porque agora cos familiares hai moitos documentos que ten a Igrexa neste caso, que a nos non nos deixaron acceder, claro, igual que non deixan acceder a moitas outras cousas non interese maior, pero como agora mesmo temos ao neto dun señor que era de Valdoviño, que faleceu na Feira do 13, aí a Igrexa sí que ten que caer, e hai que mirar máis, tamén che comentaba outro día a María Xosé, de xuizos e de Tocallou moitos. Sí, o arquivo do Reino de Galiza, que nós estábamos aí, bueno, un compañeiro que hoxe non está, que está fora, que está de viaxe, pois foi o arquivo e atopamos algunha sentencia, pero bueno, tampouco nada que parecía así moi... Sí. No caso da censura hai algún xornal que di, o sea, escribe unha frase e no medio escribe censura. Sí, que é verdade, por exemplo, no caso de Ferrolterra, da fábrica de tecidos, que sigue existindo agora unha fábrica de textis, non é da mesma xente, pero, bueno, para que vos decatedes, a Igrexa de Xuve, unha cousa inmensa e horrible, está dedicada ao señor Barcón, o señor da Falange, pero hai moitas mulleres que traballaron, moitas persoas maiores que se achegaron ali para contar sobre a fábrica de textis e esas que se acordaban de certas cousas, non? Que é verdade que os historiadores dirán que eso non vale, para mí é algo que me emociona moito e
e que creo que é moi importante, non? Esa parte de memoria histórica. De feito, temos un taller da memoria o día 18 para que a xente conte a súa historia en sedes, hai moita xente que se lembra, bueno, lembrase daquela maneira, con un monumento, chaman de revolta de sedes, así. Por aí que... Bueno, primeiro, enhoraboa, porque recuperar iso das mulleres, para mí, é algo absolutamente que temos que facer todos e todas cada día deste século sin ningún tipo de excusas. E este tipo de cosas deben estar nos libros de historia, literatura, galego, filosofía, valores e en todo. Porque eu sempre, pero a minha pregunta é, esta pregunta popular que parece espontánea, pero que é imposible que o fose para como son os libros históricos, non pode ter detrás, aparte do momento obreiro, que nese momento, como decía María José, CNT, si o obreirismo nesta parte do Estado, non pode ter detrás, ademais, unha certa ideoloxía feminista, pero de verdade conceptualizada, de alguna forma organizada, porque, igual que agora, en menos a menos, que acabamos de facer en América do Sur, era un ensinamento das mulleres, aos que tamén estaban chamados os homens, pero compañeros, non como protagonistas, que iso é moi importante. A mí me parece que aquí tamén debe de haber algo similar, non? Porque non pode ser coincidencia, aquí algo está pasando, e tampouco é que elas fosen, vayan a ser menos atacadas polas fuerzas represivas. De feito, de 5, 4 son mulleres. Entón, a mí que me encantaría que alguén investigase iso, como este movimento ten que estar enraizado de alguna forma nese feminismo desa década. A ver, sí, solo unha cuestión. En el Correo Gallego, que decíamos, creo que é o que temos aí colgado, o subtítulo que titula Las mujeres, continúan en súa actitud formando grupos que se sitúan en diferentes puntos que se pueden denominar estratégicos o recorriendo las calles. Punto de aparte. Llama la atención la disciplina y unión que entre ellas existe y su afán de reclutar compañeras que se les unan. Eu creo, a ver, non sei se podemos falar de feminismo ou non, me toca a min, pero esa, solidaridade de clase, pero non é só cando botan os homes de aí, cando elas tamén polos seus propios traballos se coñecen, por lo tanto esa solidaridade de afectos, de coñecemento de situación e de ganas, bueno, creo que... Solidaridade, de sores. Eu creo que sí que había, mira, Clara Zetkin, a que lle debemos 8 de marzo, dixo no 1918, non, que o capitalismo quería o traballo das mulleres non só por ser máis barato, sino pola súa maior sumisión. E a partir de aí, é verdad que as condicións, hai un contexto internacional e hai un contexto galego que leva a revelar a parte da fame. A fame sí que pode ser un impulso, non? Pero logo te organizas para conseguir as cousas. 2 anos despois destas revoltas, hai o primeiro mitin de Son Mulleres en Ferrol. Eu creo que iso tamén é importante de salientar. E outros compañeros de loita, como pode ser Antón Vilar Ponte, tomaron nota, non? E no 33, na Segunda República, escribiron artigos sobre isto, mas no 18, no Manifesto Nacionalista de Lugo, ponse a igualdade, escríbese no Manifesto Igualdade de Dereitos do Home e a Muller. Iso non se dio nas mulleres. Estaban aí, non? Dentro tamén do outro movimento. Pero é a primeira vez que en Galicia se declara, ou seja, se recolle o dereito de igualdades para o home e para a muller. E no Manifesto Nacionalista de Lugo, que tamén vai estar no de centenario. Entón, eu creo que, bueno, igual que Rosalía de Castro non era feminista, e que será feminista, pois sí, claro. Pero hai alguna mención, por exemplo, non sei, a Alejandra Kollontai, a Rosa Luxemburgo. Quero dicir, en alguna destas mulleres, en algún mitin dos que dan, fan alguna referencia explícita, citanlas, poñen como, non sei, nas no movimento ou algo. Hai algo neste movimento? Sí. No, pero, a ver, cando se di... Sí, eu creo que está falando... O cando se di aquelo de que non se move, non sabe que ten cadeas ou así, porque está a falar un pouco de todos, dos obreiros, de tal, de que nese sentido, pero sobre todo da situación das mulleres. A verdade é que aí me colledes, se cada que hai xente que sabe moito máis e que pode ir comentando, pero sí que creo que existe aí certa conciencia. Non, eu non sei. Por tanto, supoño, como hipótese de traballo, que o anarquismo sería tal vez moito máis forte
estes movimentos, aínda que o galeguismo, ou un relativo O galeguismo, socialismo, perdón. non? En Ferrol o movimento socialista aí, nese caso, co das mulleres, o monumento fai no XT, o mitin de mulleres fai no as persoas socialistas. O socialismo Pero aínda CNT, non existe sí. socialismo comunista. No. Existía anarquismo socialista, Sí, sí. nesa altura. O Partido Socialista. E, sobre todo, na propaganda, na ideoloxía de nen Deus, nen amo, nen marido. Bueno, por eso que aí lle podemos chamar como queiras, pero esa sensación, estou aquí, vou a defender o meu e non vou a deixar. Sí, pero na O uso da ideoloxía violencia se fai algo falta. correría, seguramente. Digo, No, que é outra movimento liña de proletario. investigación que pode haber. A ver, eu tampouco sei, pero como todos temos un pouco de memoria, eu creo que tamén toda esta clase de movimentos ven acción-reacción, é dicir, as mulleres, se hoxe en día, pues, por determinadas causas están discriminadas, como en 1916, todas esas mulleres que traballaban en fábricas, aparte, terían a súa discriminación seguramente de soldo en comparación cos homens, tiñan os seus traballos na casa, tiñan os seus fillos, o que estaban en altos collóns. Entón, claro, teñen que facer algo, se teñen que xuntar, e que o feminismo e as revoltas e tal non veñen de aguanto, para que chega un momento que temos que facer algo, e que temos que facer algo? Pois ao fin e ao cabo, que leva máis que perder tamén, porque ao fin e ao cabo eu estou levando o dinheiro a casa, levo tal, teño que cuidar dos meus pais, dos meus fillos, dos meus tal, e ao fin e ao cabo levas a responsabilidade da túa casa, entón pois eu entendo que sexan tamén as que van a revolta porque son as máis quizás perxudicadas. Sí, pero salen, non calan, non son sumisas, non é así. Con toda a forma. Sí que quero decir, porque, claro, falamos do movimento obreiro, e se é verdad que nesta revolta popular, buscando, indagando, incluso, bueno, con historiadores, vimos que foi un movimento agrario que logo se uniron o racional, houve paros, houve tal, foron as mulleres labregas as que se levantaron. É importante decirlo, porque tamén, por exemplo, nesde a nosa terra parecía como que dende as cidades mirábase a menos esa vida, non? Como xente de segunda, ou seja, que eran doblemente discriminadas nese caso as mulleres, e son elas as primeras en erguerse e en crear as comisións. Creemos que tamén é interesante salientarlo. Logo, xa nos seguintes, claro, Ferrol ten moito que contar dentro do que é o mundo obrero. Neste caso, esta revolta iníciase e logo, como Neuras, o Pan, o Sobrero e tal, E como no labrego despois tamén, a ver, quen estivo, quen viviu en sitio que realmente se vive da agricultura ou da ganadería, o traballo da muller e do home tamén foi diferente sempre. Porque eu teño visto, bueno, é que todavía o vemos, o home montado no tractor e a muller recollendo as alpacas, non? É dicir, que esas cosas tamén pasan hoxe en día, bueno, pasaban hoxe en día, tamén pasaban antes, entón, que a revolta fora dende o mundo labrego, que a muller, ainda encima de ser, non o digo porque o considero que fora decide, pero na época, ainda encima de ser muller, ainda encima era labrega, porque non estaban ben visto nunha cousa ni na outra. Entón, no caso da Coruña non é tanto, polo que sabemos non é tanto labrego. O certo é que no caso da Coruña non é fame, os problemas, o sea, 100 anos despois hai desafiuzamentos nese momento, hai persoas as que limitan o pouco que teñen, persoas que teñen débedas e que son levadas ao cárcere por iso, non? Entón a situación é verdadeiramente de penuria, pero quizás o máis chamativo desto é unha revolta popular que é unha revolta de mulleres, non son elas as que saen a rúas. Sí, no, hombre, a situación de Ferrol nesas épocas era claro, pero a xente vivía en condicións diferentes. Está moi ben o prólogo dun libro de Laura Tato que explica toda a situación desa época e che fai entender como iso, non? É un pouco os líos dos impostos de consumo respecto aos labregos ou os de tal, porque tamén é unha situación abusiva, non? Pero bueno, De analfabetismo, de sanidade, de sanidade, bueno, claro. supoño que despois habrá, pois,
hai a paros, de cortina nos de humo para que arsenales. eso non se coñezca, para que eso non cree outras revoltas. E É dicir, claro, en plan, houve cada non pode ser... houve memorias do 36, logo neste caso houve décadas de amnesia porque quixeron que ativeramos, non? E home, eles fixeron un monumento, verdad, que cando, despois da feira do 13, o Arsenal, os traballadores do Arsenal marchan ata sedes andando, din as crónicas que 6.000 persoas, a mí parece moitas 6.000 persoas daquela, pero que poñen unha coroa que pon os traballadores do Arsenal en memoria das víctimas, ou seja, hai sintonía. Non hai unha cousa que me chafa sobre todo no de Sofán, de como manexaron sempre os sentimentos ou a memoria, porque en Sofán as mulleres mortas de Sofán non as deixaron enterrar no cemiterio de Sofán, obligaron a enterradas, e o neno, nun dos cemiterios do lado, non? Ademais era o conflito Claro, do cemiterio. Depois outra cousa é que no mundo, en Carballo, en Compostela, en Vilaboa, en Vigo, todas as representacións do Fidalgo foron precedidas de un mítin. Sempre había un mítin, a Fondrape foi un dos que máis mitineou polo sur, pero sempre había un mítin antes da representación, un pouco semellando, non? Utilizando a semellanza ao que é o adoctrinamento eclesiástico, non? Que vexo Vía Crucis e logo despois, ou antes, explica o cura, non? Pois aí tamén sempre foi un mítin, no principio, non dado por políticos, senón casi sempre por abogados profesionais do dereito agrario, vamos. Sí, eran coñecidos pola xente que os defendían en pleitos. Sabe que por iso o perdimos, porque perdimos eso, ¿no? Necesitaremos máis xente que o conte bonito e que o conte diferente, ¿no? E entón, non sei se este paréntesis de momento mítico ou é o mesmo do que estamos a falar, folga das mulleres do 8 de marzo, eu creo que tamén é un punto de inflexión que non sei se será dentro de 100 que algunhas o lembren ou non, pero creo que é importante esta manifestación que hai o domingo en Vigo, e entón é esa sensación de que as mulleres tamén estamos cheas de injustizas, cheas de desigualdades. É certo que un momento antes falábamos de esos investigadores que temos aquí que se teñen que ir fora, pero non deixa de ser curioso, se tal merecía a pena estudalo, non? Neste caso falábamos dunha moza, non? O difícil que é atopar traballo aquí, e cando os índices de desemprego tamén son maiores nas mulleres que non son. Alguna cousa máis? Quería preguntar tamén ao amigo Costa, en ese monográfico tense en conta as circunstancias relativamente próximas como a Semana Tráxica en Barcelona, as levas para a Guerra de Marrocos, a Guerra de Cuba que desfixo o patriotismo español totalmente, e que aquí supoño que lógicamente repercutiría nalgún sentido a emigración, que por iso tamén seguramente a importancia da muller é por falta de varóns. Sí, algo sí. Tendo en conta unha cousa, que até 1891 a escravitude en Cuba era legal, e cando se deslegalizou, de aquí da Coruña, os barcos negreiros levaban emigrantes de aquí. Eso está tamén... Quero dizer que hai unha serie de circunstancias que explican bastante o levantamento popular, lógico. Que hai ese levantamento que apareceu cuando pasado no vino en público, en outros diarios, recordando iso, non hai unha soa persoa morta. E que estamos falando de persoas mortas. E non sabíamos nada o que era a historia. Nós non coñecíamos esta historia, e sí que coñecíamos as de fora. A Semana Tráxica de Barcelona. Bueno, que é unha reflexión que cando vin dixemos, pero claro, e a Revolución Rusa, claro, que haxa máis mulleres, sí que o feito
de que os homes emigran nese momento maioritariamente. Ele sí que pode explicar o que sucede aquí, que non é só que as mulleres se boten á rúa, que as mulleres están soas para enfrontar situacións moi complicadas, digo, desafiuzamentos e eses problemas, senón que elas mesmas botan os homes que se queren achegar. Polo que sexa, pero é cando berran que non, seguramente non se pode facer revolucións coa metade da poboación, pero eso tamén é ben que o saiban os homes que non se pode facer ninguna revolución coa metade da poboación. Non precisas. Alguna cousa máis? Só quería dicir unha cousa, se me permite. Bueno, eu son do Concello do Son, por lo tanto, coñezo nunca ben, porque nunca se chega a saber todo, os acontecementos das mortes de cans, que son os mortos de Nerra, as mortes. Tamén houve algunha. O grave de todo isto non é que descoñezamos, nos temos a sorte, bueno, nós como organización política fai moito que estuvemos buscando, tuvemos a sorte de ter mestres do noso Concello que axudaron a ir por esas iglesias antes de que desaparecera a documentación e, bueno, temos, digamos, bastante fiado toda a situación que aconteceu. Mas hai un corto que os aconsello, bueno, logo se vos pasarei os datos, que o fixo unha neta unha das protagonistas do que aconteceu nos mortos de Cans, as mortas de Cans. E o máis grave de todo isto é que non se dá entendido un país onde as mulleres tuvemos tanta forza, dixemos tanto e traballamos tanto, que estemos como país tan atrasado. Dices, pero bueno, que remontaste as mulleres que fixeron historia, e os homes tamén, por suposto, sempre falo 50-50, e que, como decía antes María Xosé. Pero se hai outra gravedade en todo isto, é que o que fixo a guerra civil e a represión, a sementada de medo, é que hai moitos netos todavía hoxe que non se recoñecen nas súas propias avós enterradas. O sea, hai xente que filla desa xente tan loitadora e non saben nin que eran da súa familia. E tamén nos aconsella, hai outro libro por aí moi pequeniño, moi fácil de ler, que se titula Cando pasou o que pasou, que tampouco recordo, sei que é dunha muller. E... Os outros. Sí, de todos os outros. E, bueno, tamén refrite esta situación, non? Como nos agocharon a nosa propia historia e como non somos capaces nin a recoñecernos nos retratos dos nosos antepasados, referíndome a bisavós, o sea, non falando da Edad Media, non? E, bueno, despois do que nós temos datos, pois se vos fai falta alguna cousa. Claro, nós só recopilamos de Nerra. A Coruña nos quedábamos moi longe. Nos fixemos un pequeno roteiro sobre as mulleres das Irmandades e veu con nós Elvira Varela Bau, filla de Bernardino Varela e de Elvira Bau, e ela fala moitas veces desa cuestión de nunca lles poderemos perdonar porque o daño que nos fixeron foi irreparable, non? Eu creo que explica moitas cousas, non? É dicir, asesinouse a mestras nesta cidade, foron varias as mestras asesinadas, recluíuse na casa nunha autorreclusión, bueno, encarcelouse, e recluíronse logo durante anos e anos outras mestras, polo tanto, e digo mestras, bueno, un pouco por aquilo que é o que máis recoñezo, pero quero decir que o dano feito polo golpe de Estado franquista, fascista, foi irreparable, non? É un dano do que seguramente aínda hoxe seguimos tendo consecuencias graves, por iso con máis razón necesitamos eso, escarbar, axudarnos, unirnos unhas con outras. Eu vou contar unha anécdota que pasou e que podedes mirar en internet se buscades un artigo de opinión no diario de Ferrol de Masaflé, que é unha concellera de Ciudadanos en Ferrol, é verdad que se presentaron mocións en todos os concellos ali para apoiar o centenario da revolta popular, en casi todo se aprobou por unanimidade, o Partido Popular do Penedo Concello estes, en este caso en Ferrol, Ciudadanos tamén se abstivo, pero logo Masaflé escribiu un artigo criticando que se sacaran a luz estes feitos e dicindo que estábamos aproveitando de unha época de fame, claro, unha época de fame porque había os acaparadores que o Estado protexía e unhas autoridades que protexían, e que os tal, etc. Entonces, dices ti unha, non darlle bola e outra, ou sea, se hai cousas, a xente
porque logo miras, aquí o digo, esa persoa ven de familia dos acaparadores e dos Barcón, entonces ao final todo está ligado, e eso nos está facendo Ciudadanos en Ferrol, que é bastante curioso, non? Que bueno, que hai que tratar as cousas con tal, porque é verdade que a Casa do Alcalde en Seres está habitada, ou seja, hai que ter cuidado, porque é verdade que os familiares non teñen culpa ás veces do que pasou, non ten anos, non? Pero neste caso, a señora Masafre fixo un artigo e tiras de onde ven e dices, sí, esta muller sabe perfectamente o que hai e o contra que, ou seja, que hai xente que aínda a día de hoxe, 100 anos despois, non quere que non isto. Eu creo que máis grande, no meu concello hai familias desas mulleres que matan, que son militantes do PP, que é o que máis grave ainda, non? Es que non recordan a fame da súa propia sangre. É terrible. Eu creo que hai un relato que se conta, non sabes, que en aquelas épocas, non, bueno, creo que en mala memoria, non recordo cunetas, non, pero cando di cala, non fales alto, non digas, non tal, entón eso, a xente fixo un relato e acaba contando de meu bisavó morreu de tuberculose e cando lle pregunta resulta que ves que tal, non andaba en política, esa era unha das cuestións, porque durante moitos anos, bueno, era unha maneira de sobrevivir e por iso é que, bueno, temos que ver con todos eses cuidados. O neto de Valentín Muiño, o veciño de Valdoviño, que foi asesinado ali, tampouco lles deixaron aterrar as parroquias, tuveron que ir a velalos a unha casa en Sedes, onde tal, tuvo que ir as familias de tal, a velalos ali, e foron enterrados en Sedes. Non lles deixaron trasladaros á parroquia, e o que lle contaba a historia que contara a súa nai e a súa avoa era de que bueno, a súa nai que lle contara a súa avoa de que ele estaba arriba no campo da feira, que se disparou ao aire e que o seu avó morreu. Claro, se disparas ao aire, que cae a 7 persoas e a 73 feridas, que é o que contan os xornais, baixo censura, seguramente houve máis, pero é parte, claro, é a historia que a historia se vai contar, seguramente foron ali, velaron ao cadáver e contar esa historia que se transmitiu. Agora ele vai mirando, e tiña moita cara, está así como pensando, ben, ao mellor non era así o conto, pero bueno, é claro, é parte da memoria, non? Alguna cousa máis? Pois entón, se vos parece, eu pensaba cal sería a banda sonora desta historia e tiña ali botando a man de Rosalía, de fin soia a miña tea, sembrei soa o meu naval, soia vou por leño monte, soia a vexo arder no lar, pero hoxe pola mañá falando con unha compañera no instituto me dixo, no, é a xustiza pola man. Aqueles que ten fama de honrados na vila roubaron tanta brancura que tiña, botaron estrume nas galas dun día, a roupa de cote puxeron mentiras, nin pedra deixaron en donde eu vivira, sen lar, sen abrigo, morei nas cortiñas, o raso coas lebres, dormín nas campías, meus fillos, meus anxos que tanto eu quería, morreron ca fama que tiñan. Moitísimas grazas.